Para toda esa semana rara que tienes. Sí, ya.
Metí yo un filtro de calidad para que se le vea. Oye, sonar bien, que ahora está la cámara aquí, Ponga pinza. Pero sonar bien, que ahora está la cámara. ¡Vamos!
comparsa que nos transporta a una nueva era. La era de la inteligencia artificial. Una obra de arte en movimiento, feina. Nunca visteis esto, porque esta vez no he traído tradicional. Vos solo sabéis de rancho, pero no somos inteligencia artificial. ¡Qué magnífico espectáculo, sí señor! ¡A toda fuga, feina! ¡Que va de la verdad esta tarde! A nuestras condolencias para Portuguesia, preciso, os mandares de Castro Varela. Feiriña, o que venga atrás que aprende. ¡Qué magnífico espectáculo, sí señor! ¡Un Dios carnaval de boca! ¡Que comience el espectáculo futuro! ¡Ahora! Feiriña, prepárate porque vamos a por ti. En directo. Lo tuyo, Feiriña, es puro teatro. Conoce puro directo. Música en directo. Orquesta No Somos No. Boas tardes a todos, veciños e veciñas de Salceda de Caselas e a toda esta xente que nos visita cada ano. Grazas por estar aquí, unha vila maravillosa, auténtica, chea de xente maravillosa. Espectáculo en Salceda, o Valdo Caselas resume de carnaval centenario. 135 anos, 135 a victoria de la gloria. Feiriña, o que venga atrás que aprende. ¡Qué magnífico espectáculo, sí señor! ¡Viva Castro Barreiro! Un gran aplauso por esta gran comparsa espectacular orquesta en riguroso directo. Música en directo, Feiriña.
Atención, esta carroza non frena. Para aliarse, por favor. Todo más posible. ¡Cobra Cuba!
Vamos
Antón Escribo, Tolón, Tolón. O Carnaval La Pega 2025, a inteligencia artificial o matemática actual.
perdervos. Esa é a única maneira de atoparvos. Os nosos contrincantes do Castro Barreiro queren dar as gracias aos supermercados que a pesar da subida dos precios manteñen a dos carritos a €1. Carnaval da Feira. Número 1. As técnicas e a disciplina do tao. Por iso facemos todo sentao. E nos tomamos o carnaval con moita karma, moita karma. Así somos os da feira. A un mozo do Barreiro, o médico díxolle que se tiña que infiltrar. Levaba 2 semanas traballando na fábrica de incógnito, pero...
rodeado de llamas. Dile a los niños que los quiero. Ay, Wilfredo, eres el pastor de Machu Picchu más pámpano que conozco. Carnaval da Feira.
emocionante e original onde podes vir e compartir un día inolvidable con amigos e familiares. Ven ao Entroido de Salceda, apúntate e vive a festa. Non te enganaron, está na ubicación correcta. Carnaval da Feira. Hola, hablo con María José. No, banda con José María. Rayo, María José. A Feira, non México. Con la Feira vos decimos que o Caira é único na España. Esta xente con carreras universitarias están servindo cervexa. La xente sin estudio sempre a dirigir un país. Número 1, Valladolid, Dolores, Dolores. Saúdo a todos os amigos do Portugal que estades hoxe aquí acompañándonos nesta fermosa praza, disfrutando do noso Entroido centenario. Que curioso é o vosso idioma. En portugués chamouse di presunto, mientras que na España o presunto é casi sempre chourizo. Carnaval da Feira. Inigualable. Xa veredes, os da Feira vos decimos co anuncio da Latoría de Navidade deste ano 2025. O vai a facer o Calvo Rubiales. A ver si nos toca a todos un piquito. 2025, un carnaval único. Disfrutémoslo. Amigos, amigas, mirad o amanecer es hermoso, pero puxeron un horario demasiado cedo para mí. O noso carnaval único no mundo inteiro.
Começou na feira. Trombou. Amigos y amigas, antes o promedio dos pais era de 4 fillos, ahora o promedio dos fillos é ter 4 pais. Número 2, Nueva York, Nueva York. ¡Vámonos!
que ganaba 200.000 millones de euros. Comodoro La Parchita. ¡Ay, Comodoro La Parchita! China que gana 200 millones de euros. No, él también soña. Carnaval da Feira. Amigos de la feira, con inteligencia artificial descubrimos un láser que cura a depresión. La cerveza. Número 3. Un carnaval único. ¡Ese es honor! ¡Estos son los sucesos! ¡Esos trombón! ¡Esas trompetas! ¡En nuestro auténtico show! A este marchoso de Cantera que vos pone nunha situación básica. Esa boa xente que admira o noso espectáculo. Feira é única. Este é o verdadeiro carnaval. Aí en directo. A feira. Os da feira sempre nos levantamos ás 3. E como facemos? 1, 2 e 3 e nos levantamos. Os da feira somos os únicos e verdadeiros artífices deste carnaval, acompañados por os nosos contrincantes que intentan asimilar a nosa faceta cultural e artística, cousa imposible hoxe en día da calar. A número 1, Dolores Maldamores.
Esos artistas que se matan o domingo e hoxe están con gafas de sol aí. A eses vos lle dareo. Porque o carnaval da feira, iso leva moi mal. Nada de alcohol. Descubrimos, xa sabedes que descubrimos un láser que cura depresión. La cerveza, la cerveza. Por iso hacemos todos sentados e nos tomamos un carnaval con mucha calma. Un carnaval da feira. A continuación, darán los cursos a los participantes. Carroza e comparsa veñen representando un avance tecnolóxico que pouco a pouco promete mudar o noso mundo, a IA ou intelixencia artificial. Esta tecnoloxía que noutros tempos podía soar lonxana ou futurista, hoxe en día está na vida cotiá de todos, xa sexa con sistemas nos nosos fogares como Alexa ou nos vosos bolsillos con Siri ou o asistente de Google.
Dos que mencionaches, supoño que o máis famoso na feiriña será Alexa. Pois é de Amazon. Imaxinaidevos, Alexa, búscame un tema para carnaval. Alexa, búscame trapos para manada. As IAs son tan revolucionarias que atas grandes potencias compiten por ter a mellor. E por iso, para combatir o dominio americano de ChatGPT, os chinos se inventaron DeepSeek, sacudindo a bolsa mundial e o bolsillo de máis dunha persoa. Na feiriña non o notaron, porque ali, por moito que lle sacudas o bolsillo, non hai un duro. Por iso, teñen que recurrir ás extremas in extremis, os bingos disqueróticos de última hora, nun sistema de financiación que, como a eles, non ten solución. E como non queremos quedar atrás na carreira tecnolóxica, hoxe imos presentarvos a nosa propia inteligencia artificial. Como a base, un sistema binario de ceros e uns, os ceros cultivados de maneira natural onde mellor medran, na feiriña. Aínda que pareza que estes non sirven para nada, o certo é que os ceros fan destacar os uns de Castro Barreiro. Uns artesáns que fan as mellores carrozas, uns bailaríns que nos animan a todos coa nosa comparsa, e uns músicos de talento innegable. Todo isto sumado dá como resultado un pobo orgulloso do seu carnaval. A este sistema binario añadimoslle un sistema operativo a base de traballo, paixón e iniciativa que nos deu como resultado a CB25. Boas tardes a todos e a todas. En que podo axudarvos? Axuda neste momento non necesitábamos. Solo estábamos intentando enseñarlle a esta xente o potencial das IAs. Axuda tal vez necesitemos nosos contrincantes da feiriña. Demostrarlle o potencial das IAs parece unha idea digna de eloxio, pero tamén hai que ter conta das limitacións desta tecnoloxía. Despois de facer unha breve análise do sistema cuchiqueril, calquer intento de insertar melloras en semellantes perpento é, sen dúbida, unha perda de tempo. De feito, agora que nos temos a nosa propia inteligencia artificial, eles intentarán desenvolver a súa, deixando patente unha vez máis que só saben copiar e imitar ideas alleas. O poder artificial xa teñen bastante desenvolvido, a inteligencia vai costar máis. Neste caso, debo advertir do mal uso que se nos pode dar, pois é ben sabido que a ferramenta dunha persoa pode ser a arma doutra. E dende aquí, vexo varios sectores da poboación preocupados en torno á nosa asistencia. Somos conscientes, sí. Unha desas maiores preocupacións é que as IAs superen en inteligencia o ser humano. E niso a feiriña debeu ser o único no que foron pioneiros, pois xa se demonizaron cando as calculadoras os superaron intelectualmente. No sector da arte tamén hai moita preocupación, pois grazas a nós pódense crear obras de arte sen ningún tipo de esforzo, talento e traballo. Caramba, sei de algúns que se volverán todos por apropiarse desta clase de uso. Falas dos nosos contrincantes, como xa dixen antes, non existe tecnoloxía presente nin futura que se faga cargo do éxito de semellantes inútiles. Para comenzar, o matonciño mancebado torpedaría calquera suxerencia digital, pois vería o seu mandato opacado. Despois de ter superado este primeiro altercado, tería que facerse cargo das ideas de semellantes iluminados, a comichón pedindo aforrar para buratos tapar, o electriño pedindo que o sonido non falle, a tetifusa que seguirá querendo un lugar para chupar, a sapiña pedindo un mozo, o Justin Bieber pedindo que lle fagan de conductor autónomo para así poderse mamar. E así, un sinfín de mamarrachadas que solo de pensalas póñense nos circuitos de punta. Estou segura de que calquera tecnoloxía que desenvolvan por resignación toma decisión da súa propia autodestrucción. Pero eu teño a gran sorte de ter nacido nun barrio tan talentoso, no que pouco me teño que preocupar por axudar, e podo limitarme a gozar con tremendo carnaval. Polo que convidamos a todos e a todas a que nos acompañedes ao noso torreiro e así gozar con nós da nosa gran festa. ¡Viva Castro Barreiro!
Señoras y señores, a inteligencia artificial acabamos de informar que los Transformers que daban el rastrillo diante de su cabeza mercados en AliExpress. Es que caray el trabajo me van a dar. Se os compró. Señores, Castrito, no me compré de los bonecos. Un seu esforzo que é o que aquí vos mostramos. Vamos a soltar. A ver, vamos. Amigos, desearme sorte. Mañá un nuevo banco. Es un nuevo rosario. Como sabéis, todas las niñas mismas. Estoy tan emocionado que no sé cómo pongo paso montañas. Carnaval da Feira. Cerramos con número 1.
Ese é o noso carnaval da feira. Temáticas similares, pero vos podedes comparar a calidade, a calidade. Dous sentimentos, unhas cuantas familias que crean este maravilloso carnaval. A feira e o barreiro crean unha ilusión máxica, cada ano innovando. Así é o noso carnaval, o verdadeiro carnaval de Salceda de Caselas. Ese é o verdadeiro espectáculo para todos nós. Número 3. Lumer Ra Lucra. Un saúdo a esa xente de Vigo que hoxe, como é festivo, están aquí con nós. Gracias por vir a ver este espectáculo único na Galicia. Aquí tedes a dous barrios que o fan todo. Bueno, os do Castriño compraron os Transformers en Alipros. Dixeron hoxe, iso non está ben. Pero, o demais, os da feira vos mostran un verdadeiro carnaval único. Un saúdo tamén
amistades que se forjan en hospitales, esas amistades que duran toda a vida. Nos hospitales fanse grandes amistades, que duran, por momentos aqueles, Planta 53. Señores e señores, un verdadeiro placer estar hoxe aquí con vos. A feira. Castriño, porque todo o que comedes a escondidas ten un papel que fai moito ruido. Carnaval da Feira. A continuación, vamos o noso discurso. Veciños de Salceda, ciudadanos de todo o mundo, persoas de todo o mundo que en algún momento do noso percorrido nos verán a través de YouTube. A todos, moi boas tardes. Estamos no ano 2095, cúmplense 200 anos desta celebración carnavalesca e a feira, unha vez máis, presenta as súas carrozas e comparsas, nas que representamos e falaremos de moitos dos avances, tanto tecnolóxicos como de outro tipo, que se viñeron realizando nos últimos 70 anos. Nesta carroza podemos ver na parte de adiante a representación da simbiose que se viu producindo ao longo dos anos da tecnoloxía robótica co ser humano, o que permitiu, mediante implantes e prótesis controladas polo cerebro humano, así como a implantación de órganos creados mediante impresión 3D da materia orgánica, alongar e mellorar a vida das persoas. Na parte de atrás da carroza podemos ver os brazos robóticos, que simbolizan a sustitución do ser humano por robots humanoides, en todas as facetas pesadas e perigosas da vida, así como nos traballos que o ser humano non quere facer, como a implantación da inteligencia artificial en casi todos os ámbitos da vida, para facilitar a resolución de problemas que llevan xurdindo a población do planeta. Pero non todos estes avances foron para ben. Na parte central desta carroza podemos observar unha grambola chea de refulxentes cores e potentes luces. Esta grambola simboliza o mundo na actualidade, no que apenas se poden apreciar as cores verdes da vegetación ou o azul do mar, que quedan reducidos a unha serie de reservas protegidas por todo o mundo. O mal uso dos avances tecnolóxicos e o aumento da esperanza de vida das persoas xeraron superpoblación, contaminación e superexplotación tanto das terras como dos mares. E, sobre todo, o uso militar de todos estes avances e da inteligencia artificial xeraron armas mortíferas e a proliferación de conflictos. Afortunadamente, todos estes conflictos e desastres provocados polo mal uso dos avances puideron ser freados antes de que o noso planeta se destruíra por completo. Agora esperamos poder realizar unha regeneración a nivel global para poder recuperar o noso planeta tal e como era fai centos de anos, libre de contaminación e cheo de toda esa diversidade de animais e plantas cos que o ser humano ten que convivir e preservar mediante a correcta utilización das novas tecnoloxías. Que pasou? Onde estou? Isto parece Salceda. Parece martes de Entroido.
xusto donde estaba eu. Pero todo é diferente. A roupa da xente, as carrozas, as comparsas. Non entendo nada. Estás no ano 2095. Acabas de entrar nun burato no tempo. Outro avance tecnolóxico desta época. Eliminarémolo, xa que trae máis problemas que beneficios. Así que imos te mandar de volta e pecharémolo para sempre. Caramba, o burato do tempo estaba bastante longe. Así que, un burato no tempo. Eu só sei que estaba na carroza da feira, esperando que a charanga do castriño esa deixara de facer ruidos estridentes, notas desafinadas. Coa camanada, o único que fai é o baile de sempre, o baile da estampida. Para que nós, como sempre, podéramos mostraros unhas fantásticas e maravillosas carrozas, acompañadas de música de verdad. Música interpretada por mozos e mozos sensacionais. O grupo de música do Carnaval da Feira. E de súpeto, o burato no tempo ese e aparecín aquí. Pois estás no mesmo sitio e na mesma situación, pero 70 anos despois. Non obstante, no que respecta ao castiño, é como se seguíramos estando no pasado. Seguen facendo o baile da estampida, vestindo con farrapos, traendo unha charanga inaguantable e presentando unhas carrozas que dan vergoña xena e que son ridículas. Incluso ata para xente sen senso do ridículo, como Chinito Borrachón ou o Rosy de Berocón. Entón, estásme dicindo que non aprenderon nada? Por favor, pobre xente, xa me está dando hasta un pouquiño de penuria. Xa no noso tempo, a evolución máis grande que vimos no castriño foi alá no ano 2024, cando pasaron de castróns a porquiños. Iso sí, aprenderon a andar en autobús. Evolución, pero que evolución llevamos a pedir a xente do castriño? Si é ben sabido por todos que o deles non son os avances tecnolóxicos. Agora dicen que veñen de inteligencia artificial. Eu máis ben diría que eles son de inteligencia animal, castróns e porquiños. O que lle gusta é revolcarse nos seus propios excrementos, na cuchiquera e no emporcado, é o deles. Eu penso que o problema da xente do castriño é que se relacionan e aparean entre eles. E non se dan conta de que o único que conseguen é degenerar xenéticamente as xeracións vindeiras. Nós xa sufrimos eses especímenes resultantes da unión, por exemplo, da mestriña titiriteira e o carpinteiro fugón, ou da muller barbuda e o banista bigotudo, por non falar das de máis reciente creación, como, por exemplo, a Funila e o Piscunín, que pa máis perpetraron a creación do tonto do Pino Erectus. Por favor, señores, que animaliño pode sair da relación entre a Funconita e o Parvo Bolecha? Nada bo! Despois, a intentar amañalo, doulle o traer xente de fora. Pero claro, que tonto ou incauto pode ir po castriño? Son algúns, como o Gargamel, o Intruder ou o tonto de Argo. Iso sí, dan o perfil perfectamente para estar na manada cheirenta do castriño. Pois todo iso tamén o conservan. O castriño é como unha reserva chea de xente mal encarada e inculta, desferrallada e inservible, ruído, polución e basura. Pois, a verdad, non che me sorprende nada a situación do castiño 70 anos despois. Pero bueno, isto tamén nos serve, este viaxe no tempo, para saber que a feira seguirá reinando no carnaval durante moitísimos anos. Por certo, aparte de ir mal ao castriño, hai outras cousas que tampouco melloraron nada. Seguimos coa casa do concello esta, e co mini auditorio ese que temos aí. Pero que pasa? Siguen aí metidas a Rosy de Broco e o concelleiro Claro Anete.
Xa daquela, o único que facían era entorpecer e sabotear o bo facer do carnaval e do rancho da feira. En fin, sabedes que vos digo? Vou coller un rato este tempo e vou marchar. Pero casi podemos aproveitalo un poquinho máis. Convídovos a que veñades comigo. E xa veredes a morea de xente que nos está a agardar para ir todos xuntos ao recinto de festas da feira para disfrutar dun maravilloso carnaval. En canto cheguemos, teremos a recuperación dunha tradición ancestral. Gran actuación do rancho de Entroido de Carnaval da feira. Para seguir unha gran verbena. Unha verbena amenizada pola orquesta Fórmula. Que vos parece? Non está nada mal. Queredes máis? Queredes máis festa? Pois seguimos o sábado día 8 co gran queima do Castriño ao redor da regato da Menxoa. Despois, todos xuntos, o recinto de festas da feira, onde teremos, en honor ao noso finado contrincante, Porquiño Espeto, acompañados da música de Leira Rock e Taticardia. Que non máis? Señores, señoras, mozos, mozas, onde imos? Imos todos para a feira!
moito esforzo, loitan por manter esa tradición centenaria. Ano tras ano, debemos agradecer as estrellas ao Concello por darnos manter esta tradición. Número 1.
Rusia. Ese pensando muy no. Entonces, ¿a qué veis el Ignacio? ¡Arregado aire acondicionado! ¡Carnaval la feira! ¡Tenemos todo dado! Señores y señores, Ortega, vamos, de cariño de Monteiro. Ahí va a desfilar a Feira y Centro de los Ortega. Número 1.
Vamos a crear aquí un rap. Justo. El ritmo de rap. Oye, y vamos a hacer una canción de ahí. Mira, voy a meter las horas para atrás. Ya voy a empezar aquí. Para todos los vecinos de Frontera. A saltar, ¿no?